A Praza de Touros foi o lugar elixido por Ence para celebrar o 5º aniversario da concesión do selo Nordic Swan, un recoñecemento á calidade medioambiental da fábrica de Lourizán e que, segundo os representantes da pasteira, é froito do traballo que realizan os operarios para cumprir coas normas europeas e españolas. Hai máis evidencias da excelencia do comportamento ambiental da fábrica, como son as 24 praias da ría de Pontevedra, onde a bandeira azul da Unión Europea vai ondear este verán despois das novas 4 incorporacións deste ano. Ou que as augas próximas á nosa biofábrica de Lourizán alberguen importantes bancos de moluscos, sendo a nosa ría unha das máis productivas de Galicia. E non o digo eu, quen o di é a xente que vive do mar, do marisqueo e da pesca. Todo isto sería imposible se a nosa biofábrica fose unha instalación contaminante e a ver se se enteran dunha vez estos que nunca se queren enterar. No acto, os representantes sindicais tamén quixeron facer referencia ao impacto económico da fábrica e ao ruído que seguirán facendo na rúa. Cada día que salimos a la calle con el lazo puesto en nuestra ropa, recibimos muchos ánimos, mensajes de lo bien que lo estamos haciendo. Nosotros somos cada vez más y ellos cada vez menos. Y eso es un triunfo y lo vamos a conseguir, lo vamos a lograr, porque esto es un camino muy largo, pero lo vamos a lograr. Adiante, temos que continuar na loita e é certo que estamos nunha festa, pero tamén estamos nun acto de reivindicación. Polo tanto, Ence sí, paro non. Miles de persoas reuníronse nesta gran festa na que non faltou nin a gastronomía nin a música, e na que todos quixeron defender o futuro de Ence en Lourizán.